Cunha carpa na Praza da Peregrina, o Partido Popular de Pontevedra quixo dar pulo á recollida de sinaturas que hai unhas semanas se iniciaron os veciños e comerciantes da Praza da Ferrería. ¿De qué vale tener un maravilloso modelo de ciudad que todos agradecemos si luego esa gente no puede salir a la calle y no puede estar a gusto, en confianza y sobre todo en seguridad? Exixen ao goberno local que tome medidas para solucionar os problemas de inseguridade cidadá que se veñen rexistrando en tres puntos da cidade: Ferrería, Galerías Oliva e Campolongo. Creemos que se puede hacer mucho más, creemos que decir y banalizar los problemas diciendo que solo son problemas leves no es arreglar los problemas y creemos que hay un grupo de gente que se siente realmente insegura en mi ciudad, que es Pontevedra. Os populares tamén levarán esta cuestión ao vindeiro pleno. Será cunha moción reclamando que se cambie a ordenanza municipal reguladora da convivencia cidadá, dando máis ferramentas á policía local para que impida o consumo de alcohol e drogas na rúa. Tamén piden que se reforce o Departamento de Servizos Sociais e que o alcalde se reúna coa policía local e cos veciños afectados. Todos nos trasladan lo mismo, los problemas de convivencia que están generando un grupo de personas, generalmente sin techo, generalmente con problemas a veces de adicciones o problemas psiquiátricos, que se ha producido un efecto llamada y que la gente se siente insegura. La gente se siente insegura en sus trabajos, al salir de sus domicilios. Hemos visto agresiones muy fuertes a personas aquí en este entorno también, aparte de otro tipo de molestias. Esta campaña leva recollidas ao redor de 800 sinaturas.